Estamos aquí con Carme Pampín Casal. Son veciña de Quión, da parroquia de Rozas, e traballo en Galquimia, unha empresa que está ubicada no Polígono Industrial de Touro. E a que se dedica a Galquimia? Pois Galquimia é unha empresa que se dedica a facer investigación no mundo da química orgánica, sobre todo para proxectos de descubrimento de fármacos. Quere decir que colaboramos con empresas que sacan medicamentos e nos estamos nas fases iniciais para sintetizar novas moléculas que nun futuro poderán ser un novo medicamento. Entón, ti estudaches química? Efectivamente, eu estudiei química, especialiceime en química orgánica e fixen tamén a tese doutoral. Pero estudiando química, como acabaches dirixindo unha empresa? Bueno, pois casualidades da vida, porque cando eu acabei a miña tese doutoral en química, a Universidade de Santiago estaba promovendo a creación de empresas con base tecnolóxica. Iso quere decir empresas basadas en coñecemento e en estudios realizados dentro da universidade. Entón tive unha oportunidade e non o dubidei, aínda que non estaba moi preparada para levar unha empresa cando a creamos, pero a partir de aí pois funme formando, collendo experiencia e ata o día de hoxe. Bueno, pois sabendo todo isto, ti que consello nos das ás mozas que queremos estudar ciencias? Pois eu diríavos que se tedes unha vocación clara e se é algo que vos gusta, animaríavos sen dúbida a facelo e que teñades en conta que as saídas profesionais poden ser moi variadas e diversas. Podes facer ciencia e non acabar traballando nun laboratorio, se iso non che gusta, pero podes facer moitas outras cousas relacionadas e que che van servir para ter unha carreira profesional o día de mañá. Moi ben, pois ata aquí a nosa entrevista con conmemoración ao 8M e moitas gracias, Carmen, pola tua participación. Gracias e adeus.